Contaremos. Por certo, olla este dato, en España roubanse 90 coches o día. Estamos a cabeza de Europa neste tipo de vehículos. Ademais, teñen favoritos os cacos a hora de roubar. E non pensen vostedes que por ter un coche destos eléctricos ou que custa máis cartos, están máis seguros, porque parece ser que son máis fáciles de roubar. España é un dos países de Europa onde máis vehículos se rouban. Segundo datos do Ministerio do Interior, en 2024 foron subtraídos 90 coches ao día. As cifras son alarmantes e colocan o país á cabeza deste tipo de delitos. No caso da nosa comunidade, o número de roubos ascende a 50 ao mes. O modus operandi dos delincuentes é cada vez máis sofisticado, convertendo a tecnoloxía no seu mellor aliado. Con todo, a urxencia segue a ser a prioridade. Por iso, moitos dos roubos seguen realizándose rompendo portelos ou forzando as fechaduras dos vehículos, co obxectivo de acceder ás súas partes máis valiosas. Os furtos de coches teñen distintas tipoloxías. Vamos dende unha apropiación indebida, mesmo dun familiar que nos colle nun momento as chaves ou un coñecido que se vai coas chaves para utilizalo, ata no outro extremo estarían as bandas organizadas de tráfico ilícito de vehículos que se dedican a roubar vehículos de alta gama. No medio teríamos un delincuente habitual que normalmente efectúa o roubo para cometer outros ilícitos penais. Dende a policía recomendan tomar medidas preventivas para evitar ser vítima dos criminais, como aparcar o coche en sitios visibles ou evitar deixar bultos á vista que inciten aos ladróns. Con todo, en moitas ocasións, o que lles interesa aos cacos son as pezas máis sinxelas de roubar e de esconder. Pero que motiva estes roubos? Segundo explican os profesionais, a clave está nos materiais preciosos que se atopan en compoñentes moi demandados polo seu alto valor no mercado negro, como os catalizadores ou os filtros de partículas. Tamén se converteron en obxectivo dos ladróns os faros LED dos coches máis novos, que alcanzan prezos de máis de 1.000 euros por unidade. Desde o sector automobilístico fais un chamado a mellorar a protección dos vehículos ante un panorama onde os ladróns parecen estar sempre un paso por diante. Pero, mentres tanto, os roubos seguen á alza e, con iso, a sensación de inseguridade para miles de condutores. Pois seguro que están pensando na casa tamén, non nos cabe ningunha dúbida, Jesús, que cando falamos deste tipo de delitos, eles sempre van por diante. Os malos sempre non, como dixe, non, a cando ti vas eu veño, pois eles igual, non? Sí. En chándal. Non en chándal, non, moi sofisticados, moi preparados, non? Sí. E cada vez eso pasa, ¿no? Pasa en todos os ámbitos. Os delincuentes sempre van un paso por diante e despois a policía, as leis van despois, non? Pasan cantidad de asuntos, en narcotráfico, etc. A tecnoloxía funciona desta maneira. E non hai que olvidar que cada vez os coches son tamén máis sofisticados, teñen máis valor. Non? Claro, non ten nada que ver roubar un coche agora nesta época que nos anos 90. Totalmente. É dicir, o valor en sí do obxeto é Claro, isto é moi importante, Xosé Antón, porque xa non só é valioso o vehículo en sí, cantas veces falamos aquí dos catalizadores, por exemplo, o platino con que están recubertos é moi cobizado, todas estas pezas. Sí, porque non solo se rouba para levar o coche en conxunto e vendelo, sino que tamén se rouba para as pezas dos coches, pois vendelas separadamente. Bueno, en España temos un problema, hai un informe recente, o tema das mafias, non? É dicir, as mafias, aparte de todo tipo, pois non sei, o mellor é polo sol e tal, pero gustalle estar moito e toda a zona de Levante, toda a zona de Andalucía, das costas, pois temos un problema serio, non? Tamén é certo que hai mercados, non? Hai un mercado negro importante que o mellor tamén había que controlar, non? Pero sí que é un problema e, bueno, non sei se ten unha fácil solución. Pois é que acabas de dar no cravo, porque se hai mafias, quer dicir que hai clientes, non, deses coches ou desas pezas que se poden roubar, así que como a todos nos custa moito gañar os cartiños para comprar un coche, imos a preguntarlle a Adrián, un experto que hoxe nos acompaña aquí no termómetro, como podemos facer para protexer os nosos vehículos, porque este dato de que os máis caros, non, entre aspas, poden ser os máis vulnerables, pois o mellor hai xente que lle preocupa. Que tal, Adrián? Benvido ao termómetro. Claro, porque eu creo que cabería comezar distinguindo que tipos de roubos temos no coche, non? Porque claro, non é o mesmo que che rouben unha radio que che leven o coche enteiro, non? Está claro. Para min hai tres tipos de roubos neste caso, que sería, imaginámonos, típico roubo que che rompen un cristal, che levan un bolso, un teléfono móvil que deixaches á vista.
E pois teríamos o segundo roubo, que suele ser para cometer outro tipo de delitos, de ir roubar a un banco, bueno, que che rouban o coche para cometer outro delito. E pois para mí o terceiro sería o roubo de coche, que se utiliza pois ben para mandalo a terceiros países ou para facerlle vender en pezas, dese estilo. Cal é como o tipo de roubo, o método de roubo máis habitual? Algo que creo que se chama roubos por transmisión, non? Sí. Que é isto? Iso é, hoxe en día, o típico coche moderno que temos unha chave que tú chegas ao coche, abres sin darlle o botón, encende sin ter que utilizar a chave. Que Un mando, non? O keyless, o que é o mando do vehículo. Entonces, tú ese mando está seguido metindo unha frecuencia e o coche emite outra frecuencia para buscar o mando. Sí. Entonces, nese caso, os ladróns teñen uns, digamos, amplificadores, te poden estar seguindo, ou desde a propia estar na casa, e tes o ladrón na porta da entrada cunha antena, e hai outro compañeiro con un receptor, o coche ábrese, arráncase, hasta logo o Pero coche. iso é alucinante, é dicir, é que é máis fácil que che roben as chaves, non? É dicir, é un tío agochado, pendente, non, desa radiación que emite o mando. E iso está constante. Constante. Constante, están seguido emitindo. O coche busca a chave e a chave busca o coche. E podes estar no piso, nun terceiro, e no garaxe no -2 están abrindo o coche. Claro, e como podemos interceptar, como podemos protexernos o noso coche diso? Aí, O sea, claro, aí para o tema ese, unha zona máis recomendable para non gastar moito sería esta funda, que é unha funda que lle chaman Faraday, donde aquí introducimos a chave. Ah, e metemos a chave do coche. Correcto, e así pasa a non emitir ninguna señal. Ah, que bueno. Entonces aquí quedaría protegido. Hai o mismo isto en formato caixiña, no cal para ter na entrada da casa, porque o típico nos vamos, pousamos as chaves na entrada da casa e estamos tranquilos, cando é o peor sitio. Ah, pois eu que fago. Correcto, como fai todo o mundo. Mal. Ah, e non se pode facer. No, porque claro, se ese mando está emitindo unha frecuencia, e desde a porta, sin ter que entrar na casa, che están copiando esa señal, non estamos... Xa, vale. Entón, o mellor é metelo nun estuchiño, non? Correcto. Isto o que fai é inhibir esa señal. Entonces, aquí un mando tampouco teríamos a función de abrir o coche nin arrancar o coche ca chave. Vale, e logo estou vendo isto, o cepo do volante de toda a vida, que isto un clásico. Isto é efectivo? É efectivo para poñelo un pouco máis difícil, digamos. A hora de un que che ven roubar o coche para cometer outro delito, por exemplo, está ben, vais ir antes a outro coche que non teña isto. Claro, Coco, é teña. disuasorio. Correcto. Pero se che queren levar ese coche, porque lle queren o teu coche, isto leva nada, 1 minuto sacalo. Leva 1 minuto sacalo. Ah, Entonces... este tipo de coches, digamos, electrónicos, canto tempo lles pode levar pues desactivar unha chave dun deses coches? En torno a entre 40 segundos, 1 minuto e medio, o coche está encendido e arrancado. En 40 segundos, eh? E cales son, digamos, os modelos máis susceptibles de ser roubados, dirías ti? A día de hoxe, para min, sería o típico Seat León, Seat Ibiza, o Golf, e así en plan moderno, moi habitual últimamente, o Toyota RAV4. E por qué? Que dirías que teñen en común? Pola facilidade de abrilos, de encendelos. Como abren un destes coches, un Seat Ibiza, por exemplo? Un Seat Ibiza, bueno, xa de feito hai unhas chaves que son maestras, con as combinacións xa abres o coche, o sea, non leva nada, o sea, mételo no bombín, darlle, xa tes a chave feita. O sea, que realmente como unha lotaría, que non che toque. Correcto, sí, hoxe en día sí. E despois te leva unha centralita clonada, simplemente cambian a centralita que vai totalmente desinmobilizada e o coche xa arranca. E contra estes vehículos, o sea, para protexer estes vehículos, hai algo que se poida facer ou... Claro, ou non aparcalos na rúa, claro, esa sería a primeira, non? Pero... Bueno, sí. Que recomendarías? Claro, nosotros aquí, para temas en plan máis económico, o poñello máis difícil, estaría en tema dun interruptor, non? Neste caso pode ser un interruptor normaliño, oculto, pero sempre vai ser algo visible, non? Ainda que escondas algo por ali, poden chegar a velo, valo facer máis lento. Depois teríamos isto, que sería un interruptor totalmente oculto, no cal solo o usuario sabe onde o ten posto, o sea, non se ve nada. Entón, tú cortas, e aquí cortamos a alimentación, ou ben a bomba de combustible, o inmobilizador, entonces, sin darlle este botón, nunca arrancaría o coche. Pero sí que sigue sendo roubable. Claro. Bueno, pois... pois... para intentar
Claro, polo menos isto, por exemplo, para retrasar o tempo que lles levaría roubalo e invertir en seguridade, claro, co que está caendo. Pues